Ben, vou facer un pequeno vídeo moi corto para aclarar unhas dúbidas que me trasladaste sobre a diferencia entre un atributo que sea requerido, un atributo que sea implied, opcional, un atributo que sea fixo. Despois tamén miraremos un pouco a diferencia entre os atributos ID, os campos ID, IDREF e IDREFs. Empezamos co primeiro. Cando temos un atributo, por exemplo, como este, son os exemplos que están na página de abrir llave, pero tedes outro material por aí que vos o vin. Cando temos un atributo como este, temos un elemento deportistas, a su vez pode estar formado por elemento de fútbol, F1, tenis, asterisco. Acordámonos que isto representa que os elementos laterais pode estar un ou outro, pode haber moitas combinacións. O que me importa neste caso é que fútbol é un elemento PC data. Fútbol, por exemplo, non está, non estou enviando fútbol, pero iso é perfectamente posible porque eu podo escoller onde calquera destos. Temos asterisco, podemos facer todas as combinacións. Ten un elemento F1 que é PC data. F1 e PC data refires a esta información, o elemento é texto, está, ben. Temos o F1 que ten un atributo país, é dicir, cando poñamos un elemento F1 no XML nos esperamos recibir un elemento país. Cal é o tema? Que o país pode ser opcional. Estamos falando de que entonces un elemento F1 pode traer ou non traer o elemento país, o atributo país. Se trae o atributo país ten que ser de tipo CData. Este ficheiro, tal como está, vai a validar. Podemos comprobarlo, pero vemos que valida. Valida porque teño un elemento F1 que ten un atributo país, perfecto, o atributo país cumple as normas que ten que cumplir. F1 non trae o elemento país, pero país non era obligatorio, co cal isto está ben. Se en vez de ser implied fora requerido, se tuviéramos un valor requerido, vamos a empezar primeiro co caso fijo. Se tuviéramos un valor fijo, como neste caso España, a mesma definición, só digolle que o país, o atributo país, ten que ter un valor fijo que é España. Vale. Isto que está significando? Está significando que cando un XML teña un F1 pode vir ou non vir o atributo país. No caso de arriba vemos que ven o atributo país e no caso de abaixo vemos que non ven o atributo país. Pero, aínda que non veña, isto vai a validar perfectamente. Vai a validar perfectamente, non é só eso. Significa que este elemento F1, é dicir, neste caso Fernando Alonso, tamén leva implícitamente o atributo país definido, é dicir, tamén estamos indicando que Fernando Alonso é de país España. É dicir, se eu teño un valor fixado, podemos enviar ou non enviar o atributo. Se non o enviamos, o valor vai a ser o que temos fijado, e se o enviamos, o valor ten que ser igual ao que temos fixado. Se eu aquí, en vez de poñer España, poño Francia, isto non vai a validar. Isto non valida. Non valida porque o país, o atributo, ten que ser o valor fijo que eu teño, que é España. En resumen, cando temos un valor fijo, un fixed, isto significa que o atributo, se ven, ten que coincidir co valor que temos definido aquí marcado como fijo. E se non ven, pois non ten a obligación de vir, pero indirectamente estámoslo enviando. Quere dicir isto de outra forma que se este ficheiro XML ou tratase algún outro tipo de programa ou abriramos con outro tipo de programa que tivese que interpretar esta información, como veremos en unidades máis adiante, indirectamente, cando trate a Fernando Alonso, vai a ter asociado un atributo país co valor España. Quedábanos outro atributo que era, vimos o opcional, vimos implied, que era opcional, que podía vir ou non vir, vimos o fijado e temos o requerido. Que significa que sea requerido, un atributo requerido? Significa que o país ten que vir. Neste caso, se intento validar, vai me dicir que non se valida. Por qué? Porque, mira, si estás mandando o país, podes poñer o país que queiras, pero Fernando Alonso non ten país. Eu necesito que veña o país. E aquí podes poñer Francia ou podes poñer o que queirades, que neste caso sí que validaría. Salvo que sea un error. Vale, perfecto, isto é a primeira parte. O segundo que quería explicar así resumido neste vídeo, que tamén me trasladastes como duda, é a diferencia entre os campos IDs e os campos IDREF e IDREFs. Tedes aquí na página de abrir llave, está explicado un pouco isto, e vamos a verlo agora sobre uns exemplos. Ben, entonces vamos a ver uns exemplos, vamos a montar un exemplo con ID, outro exemplo con IDREF e outro exemplo con IDREFs. Se os estuve preparando por aquí, entón vamos a ver que significa que un campo sea ID, un atributo sea ID. Isto que estamos vendo aquí é a mesma definición de antes que temos en abrir llave, deportistas, cosas, seus elementos, xa paro de detallar eso. Sin embargo, temos un atributo F1 código que é de tipo ID. Que sea de tipo ID en DTDs sería análogo a cando en clase falaba eu que sería como se fose en base a datos a vosa clave primaria dunha tabla. Significa que o valor do campo ID non se vai a poder repetir no XML. Eu aquí teño un ficheiro, xa vedes que F1 ten un atributo código que é de tipo ID, intentar validar, vai me dicir que está correcto. Sin embargo, se eu intentase poñer o mismo valor,
se intento poñer o mesmo valor para outro elemento F1, pero o mesmo valor é que o elemento, o atributo código, se o comparamos con base de datos, se a clave primaria código ten o mesmo valor, perdón, que isto non teña que facelo, vaime decir que non se pode valer, que non se pode validar porque ten que ser único. Entón, un campo ID ten que ter valores únicos. O que vos queirades, agora sí que me vai a validar, porque son únicos. E había outra particularidade que un campo ID non pode empezar por un número, non pode empezar por números, se intentades validar iso tamén vai dar error. Entón, un campo definímolo ID, e o valor do campo ten que ser único no XML, ten que ser único. O que non quita que eu poidera ter a mellor outro elemento, teria que montar aquí outra vez a estrutura, pero podería ter perfectamente outro elemento. Non é boa idea facelo así, pero podería ter outro elemento, dicirlle que mira, que o F1 ten outro atributo que vamos chamar código novo, que tamén vai ser de tipo ID, e que é requerido. Bueno, pois con iso estaríamos dicindo que eu teño que meter aquí un atributo código novo, que vai a ser o valor ER, por exemplo, metemos un valor, o que vos queirades, e teria que meterlle ese tamén que hai outro atributo código novo igual a o que sea. Xa sabedes que non poden ser números, empezar por números, entón vou poñer así. Isto tamén sería un DTD que intentaría eu facer con dous con dous elementos ID. Isto non é boa opción facelo. Vedes que aquí xa nos está dando un error. Vedes que nos di que non se pode ter dous. Que pasaría se esta tabla, se este elemento fora unha tabla da vosa base de datos? Na vosa base de datos, como clave primaria, só podes ter un. Por eso, a pregunta que alguén me fixo sobre se pode repetir o elemento código como ID, o nombre, é dicir, nun elemento, só podemos ter un elemento ID. Vedes que aquí que me está dando pete. Vale, entón, un elemento ID é único para o elemento. Vamos xa borrando isto para volver a poñelo como estaba antes. Vamos a borrar isto para poñelo como estaba antes. Vamos a intentar validar a ver se as cousas quedaron máis ou menos ben. Xa nos valida. É o único que nos di, que nos informa ID, é que este valor, o valor, non se pode repetir. Insisto, na comparación que fago co que sería unha clave primaria dunha tabla. O seguinte paso, unha vez que sabemos un campo ID, sería mirar o que é un campo ID ref. Un campo ID ref, temos o exemplo aquí montado, sería análogo, parecido ao funcionamento que sería unha clave foránea dunha tabla. É dicir, vamos a ver como está aquí a estrutura. Volvemos a ver, é o mesmo exemplo que estedes en abrir llave. Temos un director, temos un código director que é ID. Isto significa que o código director non o vou a poder repetir. Este código director non o podo repetir, pero quere dicir que non o podo repetir para este valor. Este é o valor que é de tipo ID. Por eso, este valor non se pode repetir. Se eu poño aquí CE, se poño CE, o mismo co caso que vimos antes, isto non me vai a validar. Por qué? Oye, porque estás metendo un campo e estás poñendo o mismo valor. Entón, estamos vendo que non se pode repetir o valor dun campo ID. Sin embargo, os ID ref son elementos ou son atributos que teñen que apuntar a un campo ID. Que significa eso? En base de datos sería unha clave foránea que apunta a unha clave primaria. É dicir, eu aquí en dirección podo poñer JC, porque este JC é un director que teño, é dicir, é unha clave primaria, é un valor que teño único. Aquí podo poñer CE porque o teño aquí. Aquí podo poñer JC porque o teño aquí. O que non podría poñer é unha clave foránea que apuntase a estes valor de aquí. Por qué? Porque isto non existe como clave primaria. Entón, vedes que me está dando error. Cando poñemos un campo IDREF, significa que o valor do campo IDREF ten que ser algún valor que teñamos nun campo ID. Evidentemente, eu podo poñer JC ás veces que me dé a gana. Poden ser todos JC, porque JC é un valor que teño definido aquí como director. Entón, repito, os campos ID non poden repetir o seu valor. Os campos IDREF teñen que ter valores que apunten a un campo ID, teñen que ser algún destes dous valores, ou os valores que houvese. Evidentemente pode haber, además por sentido común, é dicir, pode haber 50 películas que dirigise o mismo director. E queda un paso máis que serían os campos IDREF con S. A lógica é exactamente igual que esta, solo que me permite apuntar a varios valores ao mesmo tempo. Temos aquí outro exemplo creado, donde teño unha película, un elemento de película que ten un atributo codpel que é ID. Este codpel ten que ser único.
temos un P1, P2, P3, P4, único, pero insisto, no valor cozpel que está dentro de película, no atributo cozpel que está dentro de película, ten que ter valores distintos. E agora temos os campos IDREF, filmografía neste caso, un atributo que digo que é IDREFs. Cando digo isto, que a S significa que ten que apuntar a algún valor ID, pero pode apuntar a varios. Tedes aquí o caso. Esta filmografía está apuntando a P2. Está ben, sí, porque ese é un director que temos aquí. Filmografía neste director, para esta, unha película, para este director filmografía está apuntando a P1, a P3 e a P4. O que feito de que sea acabado en S significa que eu podo aquí apuntar a varios valores, pero siempre que sean valores que teño aquí como elemento principal. Se eu aquí puxera un P6 ou un P8, evidentemente isto non vai a validar. Vale, entón, con isto xa máis ou menos creo que quedou claro os elementos ID. Tede en conta que eu fago sempre, xa o facía tamén nas tutorías colectivas, fago referencia sempre a como se estes valores foran claves primarias e claves foráneas, facendo a comparación como se fose base de datos. Tomad eso así un poquinho entre comillas, vale? Vos quedadvos que un atributo de tipo ID non se vai a poder repetir, un atributo de tipo IDREF vai a apuntar a un valor de tipo ID, é dicir, vai a ser un dos valores que teñamos como ID. Cando estudiemos XSD ou cando revisedes XSD, vades ver que isto vamos a poder facer moito máis detallado, vai a ser moito máis completo. Vale, isto era todo o que vos quería explicar neste pequeno vídeo de resumen.